Seuto despois. Que tal, como estades? Benvidos ao Voltas co Prato, unha tarde máis cociñando na televisión de Galicia. Que tal a fin de semana, ben? A miña xe vos avanzo que foi maravillosa, paseino moi ben, disfruteino, rasquei a barriga, que hai que facer, pero hoxe hai que traballar. E hoxe hai que cociñar para toda a xente que nos está vendo ao outro lado da televisión. Así que, por favor, seguídenos en @voltascoprato, porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Son receitas chulas, bonitas, interesantes, e de hoxe mola moito. Así que imos chamar aos cociñeiros espectaculares que temos neste programa, neste santísimo, maravilloso programa. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso por eles. Bueno, antes de nada, está vendo fútbol ahora. Bueno, pois, que corran. Está vendo fútbol. Está xogando o Brasil contra o Japón. Sí. E resulta que eu estou moi emocionado porque sei que o teu fillo está vendo Oliver e Benji. Sí, está vendo Oliver e Benji. Isto non é broma, Sí. está vendo Oliver e Benji. E ti sabes que o Brasil-Japón é o partido de Oliver e Benji. Home, O claro, mundial de Oliver e Benji. Tamén o vin. Antes votaban no Xabarín Club. É verdad, Víamolo todos. vías moitísimo. Entonces, Tú non, porque tú non eres Brasil-Japón. a mesma- Para a xente que non estea vendo o fútbol, que non fai falta que vexade de fútbol a todas horas tampouco, No. no caso mundial. Nós estamos aquí para cociñar na televisión de Galicia. Xulio Mato, que tal a fin de semana? Moi ben. Sin fútbol. Sin fútbol. Sin fútbol. Bueno, pues é difícil escapar Eso do que- fútbol. eso que este xogou mes. España, pero- Sí, pero está difícil escapar do fútbol. Eu debe ser o único que non veu. Bueno, que tío fútbol non é... Ni eu No. tampouco. Non é. No, ela de fútbol non é de traballar, en xeral. De facturar, é de facturar. Hai que De facturar. facturar. Pero nunca fun así moito de ver. Gustaba xogar. Sí, Sí, sí. o futebol. Sí, gustaba Que xogar. guai. Temos que botar unha Sí. pachanga un día. E meterche unhas patadas. Cunha sandía, cunha sandía. Veña, Veña. Vamos cociñar, O señores, tema. señores, a ver que nos trae Cesario de Chantada. Hola, son Cesario de Chantada. Vamos a falar de tomate. A mí gustame o tomate e así en sofrito con as boas albóndigas. Tamén me gusta en gazpacho para eses días de calor. Cando fai moito calor que tivemos estes días, a boa cousa é que sea dunha horta boa, dese que cosechamos nós, que é o tomate que ten sabor auténtico. Aplausos aí para Cesario de Chantada que está con nós. No voltas co Prato Televisión de Galicia. Bueno. Para. Guau! Que razón ten, Toma, que no, espera. Ostras, mira, é unha caixa. Uau, o tomate de 18 quilates, O tomate. Viste, que guapo. Está guapísimo, Eu dicía, que fai esa caixa? Que chulo, é un tomate de 18 quilates, un tomate dos vos, un tomate destes que tedes na horta É a fruta máis rica, Que rico. claro, que de repente Guau. pesa 1 kilo e pico e dis ti, ostra, que tomatazo, Sí. É un tomatazo, que rico está, Que rico está, así carnoso, simplemente un pouco de aceite Como e se sal. nota que non é de invernadoiro, Exactamente. Así que poñede tomates que están moi bons e te de tino porque a xente roubos. A xente cos leva. Non é broma, a mí mangaronvos. ti que che va a mandar? Conteiche esta historia alguma vez? Pero ti tes tomates Ma tamén. eu tiña unha horta en Belvís, Tuvo en unha Santiago. horta, claro. E puxen Sí, tomates contáchelo a min. e mangaron os Canto me tomates. rin, canto me rin. O sea, pa unha vez que me esforzo, que traballa, levan os tomates. Claro, que quita ganas de facer nada. Quiten charjanas. Habría unha tomateira Quítense. con 2 tomates. No, había moitas tomateiras. Veña, Jules, que vas facer con tomates? Que están Pois mira, eu vou coller tan estes ricos. fermosos tomates que teño aquí, Que son de invernadoiro, que son de invernadoiro. correcto? E vámonos, pero claro, como non teñen tanto sabor, pois vamos dar sabor. Para dar ti sabor. Vámonos escaldar, vámonos baleirar, e vámonos rencher. Ostras, valen os tomates con que? Vámonos con salmón, con aguacate, con ceboliña. Vamos a facer unha salsa de froitos secos e yogur e queixo dese curao que tedes en Arzúa. Gústame. Super rico, super Moi de sinxelo verán. e moi de verán. Moi de verán. Que podemos deixar feito de víspera, temos unha festa ou temos un tal, Claro. feito de víspera. Pero mira, está moi ben porque hoxe teño que ir para a radio. E esta fin de semana, como andi vendo churrascada e tal, ahora teño que depurar. Claro. Entonces damos Pois bebe auga. Xulio Mato vai rencher uns tomates, seguro que van a estar boísimos. E Begoña Vázquez, a que máis fatura a millonaria de Ríos, Que non! que é o que vai facer. Que estou empeñada. Bueno, pero Mira que eres, tes patrimonio. Que sí, Parece que tes o patrimonio. restaurante ahora. Bueno, Estás pues empeñado Pero é do a facturar. banco. venga, non me contes película. Non, que vas película facer con non. tomate? Gustan as tartas? Sí, E gusta o tomate? claro. E o queixo? Tamén. Pois unha tarta de tomate e queixo.
Apuntaba a eso. Pois eso. Apuntaba a Pois eso. unha tatén, unha tarta do revés. Que guai, Vale, que que rico. vamos a facer co tomatiño así ao forno con un poquinho de mel, un poquinho de especies así de ervas frescas, que ahora tamén temos nas hortas. E por vamos facer un queixo que moitas veces non nos sabemos facer. Sí. E é un provolone, é un queixo italiano que vai ir á parrilla, que xa verás que rico está, que queda moi crujientiño e pois por dentro moi meloso. Joder. Estilo, clase, elegancia, no voltas co prato como todas as tardes. Cociñamos tomates, marchamos con Xulio Mato. Ves Vamos comigo. para, veña. Bueno, mira, aquí temos... Toma. Toma. Vamos a cociñar tomates, señores, señores, isto vai ser maravilloso. Quedade aquí na televisión de Galicia, porque Que non se move ninguén. o home máis guapo de Galicia, que son eu, está con Xulio Mato. Así me gusta. Oh, veña, va, en serio, fora bromas. Vamos a fazer tomate, mira. veña, valo escaldar. Agua fervendo, vale? Entón, collemos o tomate. Mira, quitámoslle o enganche, que digo eu, vale? 4 tomates fermosos. 4 tomates fermosos, Sí. moi fermosos. Vos. Mira, ahora cun coitelo o que vamos a facer é quitarlle esta parte de aquí, donde vai unido á rama, vale? Sí. Simplemente así, para que despois nos axude a baleiralo. Como se lle chama iso? Porque iso é o cu, pero o cando quites e vai a rama aí, como se lle Xa chama a cabeza, se este é o cu, xa a cabeza. Vale. Non? Pode ser, Bueno, mira, inventarse. e aquí no cu o que No cu. facemos é O cruz. unha cruz. Aí vai. Para que nos levante a Abriches o cu. abrir o cu, É verdad. que estamos en horario infantil. Joder, pero é verdad. Bueno, pues mira, quitámoslle o enganche, que a mí gusta me chamarlle enganche, vale? Porque é onde engancha a rama. Entón, Vale. Donde engancha a rama. Moi ben. é o mismo, por detrás. Estos son uns segundos só na auga, E Claro, temos que escáldelos ter, uns segundinhos. temos que ter preparado sempre un bol con agua e xeo. Para botar. Pregunta, isto vale con calquera raza de tomate? Porque a Sí. mellor hai algunha que non se lle dá ben o de escaldala, non sei. Sí. Vale sí calquera? Que dá. Sí que dá. De feito, hai tomates que teñen a piel moi dura, como o azul, por exemplo, Ai. o cumato, eses tomates. E salle ben. Salle moi ben, porque son moito máis doados de comer despois. Bueno, a xente que Bueno, nos chame, vos xusto o de- xusto. 881-365536, ese é o teléfono da Voltas co Prato, podedes chamar, falar co noso contestador chamado Rocío Barrio, maravillosa. Nada, participar con nós. Además, podedes preguntar o que queirades. Despois xa chamamos nós, falades con nós, participades, levades 50 euriños. Así que, moi atentos e atentas á televisión de Galicia aos tomates de 18 quilates. O título é espectacular. É o dibuixo, é unha chulada. Elevamos un montón de tempo sen levar a cabo É verdad, a nosa campaña. Porque, Begoña, ven pa aquí. ven pa aquí. 12 tomates. 12 badaladas. Quedou un pouco... Casi non chego. No, Outra é que quedou un pouco... Foi moi lanzado el. Outra vez. E nós fomos máis con... Vamos a repetir outra vez, pero tal que dicir con autoridade. Va. 12 tomates. 12 badaladas. Moi ben. Sí, Moi ben. Sí, sí. Porque queremos presentar as badaladas. Sí. Señora Eu pensei Televisión que de xa estaba Galicia. confirmado eso, Señora pero- Televisión de Galicia. Eu creo que xa vai sendo hora. Despois de 1021 programas, de 1021 creo que chegou o momento ahora. Creo que... prometemos non nunca pedimos equivocarnos. nada, Bueno, Prometemos non equivocarnos A ver. a hora de dar as badaladas. Bueno, cos cuartos. bueno, no. Vamos a deixar aquí a Xulio Mato. Digo, que vou facer, mentres. Sí, por favor, rápidamente. Tan pronto empecé a levantar a piel. Mira, este xa está, ves? Xa temos papelar. xa abreu. Vale, este é o xa momento, vai, cando abra así, Claro, cando vale, abre así, vale. pum, o frío. Ao frío. E así todo. Iso é boísimo por músculos, eh? Eso é boísimo, por É boísimo por E para as músculos. agujetas. Sí. Sí. Bueno, vamos a deixar este un Vale. pouquinho máis. Ese tamén. No, este ainda non está. Ese tamén. Pero bueno, son uns segundinhos. Vale. Entón, mentres teño aquí aceite quentando, que vou saltear un poquinho o salmón. Perfecto, pois marchamos con Begoña Vázquez, dixamos Xulio salteando o salmón. Venga, vamos. Mira que cuadro, Mira que cuadro. Mira que cadro, que Mira. preciosidade, eh? Mira Son como cereis, cheiran. é destes. Xa cheiran. Mira, cheiran a tomate. Oh, está moi rico. É unha das cores que máis me gusta, de verdad. Do verán é un tal un pan. Home, a que non Un lle tal gusta un eso. pan, eh? Joder, un pouco de xamón, eso é unha Oh, maravilla, que Bueno, rico. xa só monte o tomate, un pouco de aceite e sal e xa estaba. Teño saúdos que mandar. Moi bien. Porque o primeiro que teño que mandar é a xente da Badín, da Graña, que estiven esta fin de semana ali, no Romboia Viva, e tratáronme, de verdad, di maravilla. Xa é o terceiro ano que vou, eh? Home, non me esperaba menos. Tú ya a festa non No. había problema, Va, pero pasín moi ben, además Home, fixeron xa. un churrasco, máis un cordeiro ao forno. Home. Cuidado, eh. Cuidado, eh. Gracias, Luciano, eh. Estaba boísimo. Outro curso de recibo, José Santa Clara, que nos ve desde Xixón. Que nos ve, supoño que a través da tele por cable, non sei. Pero bueno, Seguramente. venos sí que José Santa Clara, un bico enorme, moitas grazas por vernos todas as tardes na televisión de Galicia ou por internet, non sei. Bico. E eu teño que mandarlle tamén uns... Bueno, Estamos de saludos hasta arriba, a ver, que? As miñas veciñas de Castrelo do Val, que viven ali enfrente do restaurante, que se chaman
Irina, Leire e Irina. Irina, Leire e Irina. Son dúas Irinas. Leire e Irina. É que eu son mala por nombres, pero Leire e Irina. Son Leire e Irina, vale. Pois un bico para Leire e Irina de Castrelo do Val. Veña. Vamos ca tarta. Tarta de tan. Exacto. Unha tarta do revés. Vamos alá. Primeiro, un pouquiño de aceite. botaches de aceite. Sí. Vale. E vou necesitar hidroca aromático ahora dentro de nada. Perfecto. Un pouquiño de mel. Vale. E aquí vamos a potenciar xa máis o sabor. Vale. Vale, un pouquiño de mel. E agora vamos a usar vinagre de Módena. Oh, que rico está, Sí. Ben usado, está rico. Ben usado. Ben usado. Houve Porque unha temporada que na cociña... que botaban en todos os lados. Sí. Eu xa dicía, e veñen as cisternas de crema de vinagre de Módena para dentro, venga. E viñan a tope, botábase a todo, A todo, A todo, houve unha temporada que hasta os postres. Probabas un helado de vainilla e... Es que é sal? Sí, un pouco de sal. Vale. E agora vamos a coller aí ervas. Temos que ir ao carro mático, Charri, tens que vir, porque vamos ao carro mático do Voltas co Prato. Con Begoña Vázquez. Begoña, que é o que necesitas hoxe? Menos o loureiro. Loureiro no. Nunca necesita loureiro, loureiro non nos gusta. Vamos a coller. Bueno, sí que nos gusta, ela non. A mí non me gusta. Pero que é? Vai dicindo que colles. Tomillo, vamos a coller un Isto é pouquiño menta. de orego. O que é orego? O que é? Isto é orego. Orego. Home, saberás como é a menta a estas horas. Aí, sí. Así, Aí. un pouquiño de orego. Aí. E que máis hai? Bueno, cociñado con erva fresca, que mola un Tomillo, montón. o que nos guste tamén, O que sexa. Albahaca tamén se houbera, mira, e que hai Que queres, levar o carro inteiro? alfábega, isto vai ben, Agora empezaron a salir todas nas hortas. Veña, Veña, arranca. vamos para lá. Pobre Charlie. Estar ben, meu home, estar ben. Unha maravilla, mira, mira. É que pobre falo Mira. traballar, falo vir ao rapaz, Moi ben, así me gusta. Moi ben. É o que ten que facer. Vale, entón, Mira. ervas aromáticas ao gusto. Frescas, e agora Non, temos de todo. fresquiñas. E que está un pouquiño de como se chama? De erva luisa. Oh. Vai nos quedar moi ben, vale? O Vale. tomatiño, a verdad que viste con cualquier cousa. Vamos chamar ao noso convidado, señoras e señores. Recibímolo cun fortísimo aplauso, ben de chantada, ele. Cesario, un aplauso por él. Hola, Cesario. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Encantado. ¿Cómo estás? Pasa por aquí, por Muy favor. bien. Ponte por aquí con Begoña Vázquez. Hola, Begoña, hombre. Cesario Benvido. quería ideas, a nós trouxemos ideas. Bueno, trouxeron eles ideas. Bego, contalle, Cesario. Vamos alá, vouche facer unha tarta do revés, de tomate. Ao revés de tomate. Ao revés de todo. Bueno, pues será unha novedad para mí, Entonces, vamos a poñer así os tomatiños. Aí, vai encima das ervas. Botelle un pouquiño de mel, gusta o mel? Tal, sí, hombre, como non. E así pegalle un pouquiño doce, é verdad. Hai bo mel, Entonces- sei que enchantada, Hombre, Din que hai moi bo mel, Home, Aí, sí, hombre. Enchantada tedes bo material, para comer e beber e así. Hasta ten o noso compañeiro Enrique. Oh, e ten mel. Ten mel tamén, sí. Pois se lle quere caer algún bote por aquí non pasa nada. Se ven así Bueno. con bote e lle cae. A ver, hai que dicir que non sea tacaño, porque que non... Mira, Begoña vai na llama. aí vai, mira, xa Ostras, vas na llama, bocadiños así. Isto é moi fácil. Sí, pois mira, Sí, mira, aí vamos a colocar os tomatiños todos e depois vamos a poñer masa follada encima. Ostras, claro, por iso é ao revés. Claro. Leva a masa por baixo, claro. E despois vámoslo fornear así ca masa, damos a volta e temos a tarta. E pois, Moi bonita, é unha novedad para min, Sí. ver hai que esto. cubrir ben, para que nos queden ben, así, ben Para min tamén é unha arranxadiños. novedade, Aí, mira. Tomates apretados, xa é importante que se apreten. Casi calculei xusto, Sí, moi ben, Begoña. Casi non collo outro, Agora, botámoslle a masa así por riba. Joder, que ben cociña Aí. desde que está en Castrelo do Val, Sí, mellorei. Sí, Levo sí, 15 días. Desde que abriu o local novo que ben cociña. Agora, apretámoslo así para baixo, vamos a cortar o que é a parte sobrante, cortámoslle. Moi ben. Pois Bego, vamos te deixar aí Moi ben. axustando ben, pinchando, cortando, a ver que fai. E nós, mentras tanto, marchamos con Xulio Mato. Vamos, Cesario, para lá. Con Xulio Mato. Vamos a ver. Hola, Cesario. Hola, Julio, que Benvido. tal? Moi ben, aquí ando, preparando os tomatiños. Mira, tonos pelando. Mira, quero que vexas que ben quedan. Cá, porque os escaldou primeiro. Caldeinos. E ahora, mira, solo metelos na agua Tamén fría. fago igual en unha Sí, casa, sí, igual, verdad. unha cousa parecida, hombre. Ostras. Apágame a cociña, por favor, cañotas. Porque mira, ves, isto salteino un pouquiño, ahora co calor residual, para que non nos quede seco. Xa se fai, Eso se acaba claro. de facer. Ten pinta de salmón, non? É salmón. salmón. Sí, vamos a encher de Xa salmón, une, aguacate. Sí. Gusta o salmón? Oh, sí, hombre. Sí.
Pues mira, A quen llamarle un dulce. Esto podemos utilizar salmón afumado, pero neste caso, pues como hai non moi bo fresco e está moi ben de precio no súper, pues en as pescaderías, pues xa vamos a utilizar. Entón, mira, os tomates pelámolos, que lle dá a piel super ben. Deixámoslo uns minutos. É increíble, unha vez que os escaldes, o rápido que sale a pele. Sí, sale de maravilla. E aparte, parece que non, pero colle outro sabor, non sei, os escaldalos, para mí que se concentra un pouco o sabor. Eu fago igual na casa tamén igual, así para facer salsa, hombre. No, e salsa, para ensalada está moi rico tamén. Pero ti fas en conserva ou non? Conservas os tomates ou solo? Sí, algo sí. Algo en conserva, sí. É que se che sobran tomates na casa ahora no verán, podes facer conservado. Home, claro. Poden conservar que está moi ben. Home, nos cosechamos o tomate. Bueno, non é que sea moito, pero... A miña pregunta é a seguinte, roubanchos? De momento non. Por ali non hai ladróns, toda a xente boa. Non somos de terra moi boa. Eso está moi ben, claro que sí. Bueno, pues, mira, esto está. Entón, ahora, vou sacar isto de aquí. Mira, e agora o que vamos a facer é abrir un pouquiño aquí. Abrimos un pouquiño así con coitelo. Porque os vas valeirar, non? Vamos a valeirar. O sea, facelo o relleno. Sí. Eso é. E agora, cunha culler, vamos ir metendo aquí. Así despaciño para non rompelo. E vamos ir... Espera, vou coller aquí un... Vas necesitar un coitelo ou algo, non? No. Vou tirar isto por un lado, porque os corazones podemos aproveitar para outra cosa. A piel tamén nos sirve, para un caldo, para calquera cosa, podemos aproveitar. Entón, agora, con cuidado de que non nos rompa, vamos a ir sacando así. Isto, o ideal é que non estén demasiado maduros os tomates. Vamos a meter un tajo por aquí. Estás atento, é necesario. No, estou me fixando porque ao mellor igual o chico facer... Home, claro, que para iso é. Porque a mí o que me gusta é aprender tamén. A ver se non liamos, que están un pouco delicados os tomates. O sea, cociñas entón, non? E para quen cociñas? Para min. Para ti só. Bueno, autocociñado, moi ben. Pero quero dicir, ás veces terás invitados e invitadas, familia, amigos, amigas, non? Bueno, cando hai invitados faz unha cousiña de máis categoría. Ou mellor asas un pouco de cordero ao forno. Ese tema. Como está o cordeiro no forno, Moi rico, lavadín, Como estaba o de Luciano? E ali hai un forno que o asa moi ben. Porque levádelo a un forno. Un forno, sí. En Arzó tamén se fai. O forno, ao mellor facemoslle propaganda, chamas o Xinxán de Chantada. Xinxán. O mellor, o mellor. E ti, se tiveres que, por exemplo, estou pensando nestas dúas. Se lle tens que facer aos teus amigos ou ás amigas ou tal, unha destas receitas cal lle faz? Das dúas cae aquí. Bueno, ahora, claro, ainda de momento non sei ninguna, porque ainda non vin a de... Bueno, a de pegarlle máis ou menos bichela. Sabes que vai ir ao forno, demais vai facer unha torta, pero non sei eu. Claro, as dúas están ben, claro. O sea, a primeira impresión é boa. A primeira impresión moi ben. Bueno, pois eso é así. Entón vouche pedir que vayas á zona de sufridores e despois chamámoste. Vale? Sí? Por veña, un aplauso pro Cesario que está con nós. Non voltas co prato da Televisión de Galicia. Ben de Chantada, ele é maravilloso. Bueno, é mellor non pensalo moito, pero imaginades unha vida sen tomate. Que sería dos refritos? Ou dos macarrós? Ai, vaya drama, Dios mío. É curioso porque agora toleamos por eles, pero non sempre foi así. Cando chegaron da América tardaron a topar o seu público. Cousa do pasado, sen dúbida. O noso tomate galego é pesado, aromático e case mellor que un bisté. Vermellos, negros, azuis ou negros. É moito que se están a recuperar, como o da Boa do Sedo ou os de Taller del Louvre de Bergondo. Preguntade por eles, cando os teñades na cociña, aproveitade para inventar novos pratos, como os que vos ofrecemos hoxe. Se tedes demais, facede conservas, como dicía eu antes. E se seredes felices os 365 días do ano. E como non, xa sabedes que en A Voltas co Prato temos todas as receitas. Así que aceptamos críticas, palabras de amor, suxestións, o que queirades. Vamos con Begoña Vázquez, veña, vamos alá. Hai que saber unha cousa. A xente encántalle mirar para ti. Por qué? Porque a semana pasada co cousas das verduras e tal fomos trending topic. Co cacharros e que mo vin? Co cacharros, sí. Que non vin ali abaixo, antes. Sí, porque que pintas casi 50.000 visualizacións, nas redes. O xa. A xente riuse moito contigo,
Porque a pouco máis eu paso o batedor, sai polo aire. Sí, e non soltei un taco ese día, É verdad, milagro, Só milagro da dixeme teño unha patada. Sí. Pero a verdade é que era outra cousa. Estabas agresiva. No, non era agresiva. Veña, que podemos coa torta, Dago? Bueno, vamos a meter ao forno, vale? Vale. Ten o tomatiño por debaixo, xa lle botamos o mel, botamos todo. E olvideime dunha cousa, poñerlle o papel do forno. Tiñelle que haber posto. Pero vai salir co papel do forno. Ah, Sí, claro. casualidades da vida, De non? casualidades da vida. Casualidades da vida, veña, vamos. Nada, uns 20 minutiños, 180 grados, vale? Pa que 20 se minutiños, enfada. 180 grados. Vale. Exacto, estaría lista, vale? Vai quedar Piqueira un bonito, pouquiño para que non hinche de todo Vai quedar bonito. e xa está así. E algo máis? Que me Ahora, algo- mira, eu vou dicir unha cousa. Aquí Sí. teño tomate seco. Vamos acompañada dun provolone que está moi rico, pero hai non que saber traballar, porque moitas veces comprámoslo e pensamos que o comemos en... En así, que? En cachiños. Pero eso Sabes? hai que derretelo. Hai que derretelo, claro, hai que derretelo. Podese facer ao forno, que é moi fácil. Poñémolo nunha tarteiriña de barro, destas que temos todos en casa de comer os callos. Poñémolo un pouquiño, podemos botar por arriba un aderezo. Sí, ervas. Unhas ervas, ou mira, incluso este aceite que nos ten o tomate seco, este aceite por encima, ao forno, 10 minutiños e pos cunhas tostas, xa nos vale. Pero neste caso vamos facer un pesto, co tomate seco. Isto é moi fácil de facer, porque Vale. cortamos os tomates á metade, botamos as especias que nos dá a gana, poñémolo no forno, e listo. Entonces, é moi Xa está, fácil. explicación de Begoña, así de sinxelo. Non ten Eso, é moita máis facili- historia. eso non ten nada. Vale, entón, Ahora que temos exceso de tomates, podémoslo secar, depois metemos... ainda non, Bueno, pero Vamos ter. Vamos ter. Vamos ter. Eu non sei se teño que ir co queixo ou co pesto. A ver se me dicen. Directora, que ten que facer, o queixo ou o pesto? Vale. Dinos ti, que che dixo? Vamos alá, vamos Que che poñer... dixo? Díxome que tiña que empezar a cociñar os tomates, pero xa están cociñados. Pero vou facer igual. Pero van votar igual, non? Ah, sí, sí, sí. Vamos Cuál, alá. vai o aceite por fora. Ai, Dios mío. Era para salpicarte a ti, pero ao final non fun capaz. Xa. Aí vai. Mira, vamos a poñer o tomatiño, vale? Vamos a engadir Si os piñóns, non arranca, non arranca. Bueno, porque esta máquina, que ten unha manía, tenche manía. este cacho. Sí. Vamos a botar o piñón, Uns piñóns. Oh. así, e vamos a facer un pesto roso. Vale? Pesto roso, pesto vermello, non? Pesto sí. vermello vai facer Begoña. Vamos a usar tamén ese Mira, mira. aceitiño que traen nos botes, que están unha maravilla. Vamos. Así. Tomate, Hai un poquinho de pimenta, pimenta. piñóns, o aceite deses tomates e nos E un marchamos... chisquiño de sal. Con Xulio Mato, non vos olvides do Listo. sal. Veña. Que tal? toma, racataca. Sabes que? Levo todo Que? o programa sin escoitar nada. Non estás coitando? Nada, Ah, o sea, estás Pues, pasando digo, das indicacións da directora. No, estou pasando non, que non se escoita. Vale, pois, señora directora, se queres indicarlle algo a Xulio Mato, di, Claro, di que a túa presencia, Xa está, día que non se vamos, pasa. que é espectacular. Día que non se Que pasa. nubra toda Galicia. Sí, pues fago ben, que hoxe está un día para nubrar. Sí, boa, como peja. Con un calor. Como Bueno, peja. mira, o aguacate, o salmón que salteamos, vale? Día directora que lle gustaría saber o recheo. Directora, estou co recheo, este é o recheo. Vamos co recheo. Vamos co recheo. Aguacate. Moi ben. Que temos picadiño. O salmón que salteamos, vale? Que xa quedou a refrío aí. Mira, vamos a botar unha ceboliña morada moi picadiña. Moi picadiña, Moi picadiña. Como se fora pa pico de galo. Eso é. Aí vai. E agora mesturamos todo ben. Botámoslle un poquinho de zume de limón para que non se nos oxida o aguacate, vale? E agora un chisquiño de sal e un poquinho de aceite. E con isto xa temos un recheo fantabuloso. Podemos botar uns frutos secos tamén se queremos, vale? Gústame a idea dos Vamos a frutos meter, mira, secos. neste caso vamos a meter unhas noces. Vale, Temos vamos noces a e sacar. amêndoas, pero como vamos a facer un machucadiño, despois, pois así xa temos algo de frutos secos dentro. Isto, a ver, quero dicir, Isto é completa, o sea, sinxelo, eh? Pero queda moi resultón. Coida, estás co futebol Toco futebol, e claro. podes estar facendo isto. Claro, sí. Tiqui. Total, co aburridos que son os partidos, podes facer... Que pouco lle quero ao fútbol, é unha cousa. Non me gusta. Non, xa. Eu Ti eres respeto- máis pelotario. Eu verdad? respeto todo, Eres máis pelotario. No, tampouco. No. No, Levantador de pedras? tampouco. No. No. Cortador de troncos? No, tampouco. A mí gusta o golf. Bueno, Sí? estás de broma. Encántame. Isto é verdad. Encántame. Por favor, podes me levar un día a xogar ao golf. Cando queiras. Además, ali enseguida non tedes un sitio de... Tiñamos un campo de entrenamiento de golf, pero tiña tanto éxito que ahora un parque canino. Mira ti. Sí. Bueno, mira, xa o temos. Entón, agora, cunha culler, e con moito cuidado, porque mira, aquí un dos tomates xa se me abreu, Sí, viñeron un pouco os pobres... están un poquinho parrús. maduros, pero bueno, mira, con cuidado, o que vamos a facer é irlle metendo dentro.
Bueno, pero está ben, así a xente tamén ve que os problemas existen. Despois vamos a dar a volta, entón vai quedar un poquinho máis disimulado. Metémoslle así, sin miedo, Sin medo a éxito. Sin medo a éxito. Que rico, Tamén sin medo ao fracaso. Pero mira que recheo máis chulo, máis san, porque temos omega 3, temos omega 6, temos grasas saludables, temos de todo. Guau. Pues metémoslle bien, sin medo, E agora que vamos a facer é, cun yogur grego, vamos a facer unha salsiña para acompañalo. Gústame a idea. Vamos a facer un machucadiño. Bueno, isto témolo, vale? O que nos sobrou, pois facemos unha ensalada con outros tomates, simplemente en rodajas, botamos un poquinho isto por riba, ou cómelo a cucharadas, vendo veña, salsa de yogur grego. Salsa de yogur grego, veña. Un bol, vale? Vamos facer aquí un machucado primeiro cos frutos secos, vale? Vamos machacar unhas poucas amêndoas e unhas poucas noces. Cando machacas amêndoas e noces, claro, non lle podes botar sal. E por que non? Digo, para machacalas, sí. Sí, podes botar sal, de feito vamos a botar. Pero o que pasa é que despois, en riba do tomate, tamén lle vamos a botar sal. Entón, vamos a botar pouquiña. Pouco sal. Pouquiño. Rompemos todo ben. Machucados, Xulio Mato. Vamos coller unhas ervas tamén, vale? Queres ir ao carromate? Non fai falta que veñas, Charlie, que xa... Moito carromático viñetes. Que queres? Un pouco de tomiño e un pouquiño de romeo. E así xa nos chega. Un pouquiño, un nada, un poquito. De todos os xeitos, eu vou explicar unha cousa. Podo ir eu ao carromático polas ervas se che fan falta. Así Charlie non ten que ir hasta lá tampouco. Vale, vale. Sabes? E ti disme, traesme tal, eu traio o que me dé a gana. Vale. Sí. Estou me vendo facendo isto con menta. Entón, mira, rompémolo ben e agora vamos a botar un pouquiño de aceite de oliva. Vale. Bueno, un pouquiño só. E agora, nese bolo, o que facemos é mesturamos este machucao co yogur e que vamos ter a base. Perfecto. Pois deixamos a Xulio Mato rematando a súa salsiña de yogur grego e imos, como non. Vou facer o pesto. Ainda non fixo o pesto, leva aquí 7 horas e non fixo o pesto. Estou esperando por ti. Sí. Agora resulta que lle callo ben. Para que aprendas. Vale. Mira, non me guardei o estaba se vendo perfecto. Pasei non por a tixola. Claro que ahora xa está. Vamos a lá. Oi, ostras. Saltou un pouquiño... Pero ti, que problema tes cos batedores, tío? Ningún. No, que va. Teñen eles conmigo. Sí, xa ves. Mira, xa está, para triturar un chisquiño... Eso... Había algo quente aí. Sí. Ah, vale, que estaba botando fume de xiro. Claro, tomate. A ver se vai ser o... Pasei non por a tixola cos piñóns. A ver se vai ser un motor do batedor. Xa era o que facía falta, xa. Aí vai, mira. Ahora vamos botar o provolone a cociñar. Pesto roso, non? Pesto roso, sí. Pesto vermello. Sí. Que rico. Vámonos, isto está buenísimo. Moi sabroso. Vale, os macarróns ou os espaguetes vai nos de maravilla. Para que non saiba como se frita o queixo, atención. Atención. Hai no que enfariñar un pouquiño, vale? Acordádevos. Cando temos enfariñado, poñémolo aí. E vais a facer unha costriña. Sí. E despois vamos a sacar o noso tatén do forno. E poñerlle encima. O tema dos queixos, cuidado, Sí. Eso é un tema xa... Poderíamos facer un monográfico de queixo, unha semana solo de queixo. Completamente. Eu creo que 2 meses. Pero unha semana para non ser moi pesados. Hai nun pueblo de Francia que teñen 50 queixos diferentes. Cada casa fai un queixo diferente. Está guai. En Arzois, da lá, non? Sí. Vou con Xulio Mato. Aí vai. Eu quero sacar a tartiña. Mira como frite. Vale, dá a volta o macho. Eu teño que darlle a volta, sí. Pues dá a volta, así vémoslo. Aí vai. Uau! Aí o tes. Mira que pintaza. Mira. Que gusto, Quen quer estar vendo o fútbol podendo ver eso? Mira, pai. Que rico está eso, Isto podelo facer para ver o fútbol. Sí. Outro día, exactamente. A repetición. Eso. Exactamente. Veña, vamos con Xulio Mato, ahora sí. Venga. Bueno, mira, se teño que contar o que vou facer. Mira. Que vas facer, meu? Vamos a botar na base unha culler desta salsiña, acórdate, yogur grego, as noces, o tomillo, o romeo, as noces, as amêndoas. Entón poñémosle así na base. E agora vamos picar máis froitos secos aínda para botar aí por riba, pero... E agora poñemos con moito cuidado. O tomate, ves, que xa o tiñamos aquí, e como está moi delicado, pero axudándonos ca man, dámoslle a volta e nos queda... Así, queda como cerrado, como unha cúpula quilicua. Unha cúpula non, queda hecho un tomate. Unha cúpula de tomate. É un tomate. Mira, entón aquí o que facemos é botámoslle
Primeiro de todo, un poquinho de sal para aliñar o tomate, vale? Se tiveramos unha sal de escamas ou unha saliña gorda, tamén queda moi ben. E agora que vamos facer é picar un poquinho de frutos secos, perdón, vamos a botar por arriba un chorrete de aceite e vamos a relar un poquinho de queixo. Por marcho co público da Voltas co Prato, imos con Cesario, veña, pala, cho! Ahora un aplausiño así de boas tardes, de boas tardes. Ai, Cesario. Sempre dijo que a vida é dura como o cañoto de verdura. Pero Bueno, depende de que verdura tamén. Ai, os cañotos... Bueno, é verdade, está dicindo un señor que o coliflor que se lle coce todo, o cañoto é toda, comese toda, é verdade, é certo. Mira, hai dúas receitas superchulas aí. Eu estaba vendo e cada vez estaba me caendo máis a baba. E ti vas ter que escoller cal lle faz á familia, Bueno, veremos, a ver, claro. Ai, veremos a ver. O problema é para ti, Claro. Fareille, será máis fácil fazer a do Julio. A ti crees? Máis fácil que a de Begoña. Sí, bueno, claro, ainda non vin a da Begoña ben. Vamos a ver agora. Vamos ao forno. Vamos ao forno, veña. Vamos para ali, un aplauso para Cesario, está con nós. Ben de chantada. Vamos aí con Begoña que hai que abrir o forno. A ver, ó. Vamos alá. Ábrelle o forno a Begoña, Cesario, veña. Dalle aí, Ábrelle o forno. No, A ver que sae aquí, Non queima, mira, mira. Non queima, mira. É todo magia, Que Que maravilla magia de televisión. E aquí fans as cousas, pero con pouco calor. A ver. Aí vai, vámonos mover Vente un por aquí, chisquiño. Cesario, vente por aquí. Facemos Para así, aí. movemos un chisquiño aí. Guau, tachán, por Ahí favor, vai. tachán, Tachán a eso, Ahora sí. Sí me gusta. Sí que está bonito, Aí, Sí e que agora está vamos a bonito. terminar, mira. Mira. Vamos a terminar co queixiño encima. Mira. Xa verás como cae isto ahora encima, que isto sí que é unha pasada. Aí vai, mira. Aí vai. Señoras, señores, un aplauso para a maravillosa Begoña Vázquez. Grazie. Moi ben, Vámonos a decorar un chisco e témolo listo. Vamos a ver de Xulio, porque xa Cesario, isto xa... Só pode ir para arriba. Só pode Bueno, Cesario, mellorar. pois mira, temos xa os dous tomates, co recheo dentro, vale? Os renchidos, perdón, renchidos. A salsiña de yogur. E agora vamos a botar por riba. Xa lle botei os froitos secos, vale? Vamos a botar por riba un chorrete de aceite que tamén nos sirve como aliño, que é unha ensalada. Oh, que rico. Vale? E agora por riba botámoslle este queixo arzuán tamén, de Arzúa. De Como Arzúa. dixo, que temos aquí. Está dando ganas xa de... Verdade, home claro. Normal. Aí o tes, para saber se che gusta. Pois vamos a dar tamén, como non, un aplauso a don Xulio Mato. Aí ben. Vamos probar, Cesario. Vamos probar. Bueno, Veña, por aí á esquerda, mira, aí onde están os cubertos, aí á esquerda, poste no cabeceiro da mesa aquí. Cesario de chantada que vai probar dúas receitas con tomates que estamos facendo hoxe no Voltas co Prato. Cal lle gustará máis? A ver, veremos. Parece unha pizza, verdad? Parece un pouco así unha Podría pizza. serlo, pero non é. Non é unha pizza, non é unha pizza. Podría ser unha pizza, pero non é, non é. Non é. Non é. Estar ben, oh. Estou de maravilla. Cando queiras vai dando, Cesario. Veña. moi ben. Carai, o que ten por aí Cesario. E nós Menuda cena, Marbón. vamos repartir cartiños, imos ir a Vigo. María Elena, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Eu ben, Todo ben, sí? todo ben. Por aquí, por Vigo, por Valladares, todo ben. Ostras, un tempo maravilloso, seguro. Segurísimo, unha 20 e calor pico tremenda. grados. Que Unha gusto, maravilla. que gusto. Bueno, pois veña, vamos coa pregunta da Voltas co Prato, compañeiros. Pregunta para María Elena. Cal destas elaboracións, atención, non leva tomate? Está difícil, A. Non leva, repito, non leva tomate. A. Gazpacho. B. Salsa de tomate. Ou C. Bichisua. A bichua. A bichisua. Moi ben, un aplauso para María Elena. Que leva os 50 eurillos da Voltas co Prato. Bueno, Vale. María Elena, un bico enormísimo, vale? Outro para vos. Gracias Seguir por- facendo así ese programa que Muchas é gracias. maravilloso. Gracias a ti, gracias por vernos, un bico grande. ¡Viva Vigo! Chao. Dígame, Chao, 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 chiquillo, chao. Pois, bueno, hai xente que estará vendo partido, despois hai xente afortunada, como a de chantada que está aquí comendo. Exactamente. Así que, Cesario, o afortunado do día de hoxe tenme que dicir, vamos alá, quen gaña o a Voltas co Prato deste lunes? As dúas son moi boas. Ai. As dúas son moi boas, moi ricas. Pero
Toca ya Begoña. Toca ya Begoña. Begoña, ahí está. Muy bien. Bueno, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, queden co telexornal agora con Pablo, cos informativos. Vémonos mañán, como sempre, no Voltas co Prato, Televisión de Galicia. Chao.